E se non estamos sós no universo? E se xa nos visitaron seres extraterrestres? E se, como aseguran algunhas testemunhas, estes seres secuestraron a persoas que aínda lembran o sucedido? O fenómeno das abduccións é un dos máis polémicos dentro do fenómeno ovni, pero tamén dos máis dolorosos, polas cicatrices que deixan na alma das testemunhas. Cando me di conta, en un momento determinado, aparecí no outro lado. É moi común que os protagonistas de encontros próximos con ovnis conten que cando ese obxecto voador non identificado está preto deles, sentan como se estiveran no interior dunha campá de illamiento. Claro, porque eu estaba en shock, pero recordaba nese momento. E claro, dixo, non vou falar, e tiña cara de medo, un medo moi grande, non vamos falar disto nunca. A mediados dos anos 80, milleiros de persoas aseguran que foron secuestradas por extraterrestres. Pero mirei cara arriba e había como unha especie de nave triangular, como cando ves uns cazas do exército por riba miña. O que sucedía, a diferencia dos cazas, é que estes non emitían ningún tipo de sonido. Ninguén imaginou xamais un crime tan horrible. A vítima quitáronlle a pel en vida nesta casa que agora cae a pedazos. E foi en circunstancias tan espantosas que ata os membros dos corpos de seguridade quedaron abraiados fronte á terrible escena. Pero por qué? Que levou aos asasinos a cometer un acto tan brutal? Tratábase dun crime ritual? Aínda que o crime cometeuse na Terra Chá, supostamente o encargo proviña de Madrid. Queda demostrado que Bautista Roca Felpeto mata a Ángel Castro Cabarcos nun lugar cercano a Fonfría. É dicir que despois de quitarlle a pel en vida do seu rostro, pegáronlle 2 tiros na espalda para rematalo. A estas alturas, a ciencia non dubida na posibilidade de que haxe outros mundos habitados. Pero se os habitantes de outros planetas nos visitan, é máis, e se ademais estivesen a xogar connosco, ou aínda máis terrible, e se están a secuestrar a xente, parece ciencia ficción, pero para moitas persoas, máis que ficción, é unha terrible experiencia que xamais poderán esquecer. Pois era o ano 2016, eu estaba facendo o camiño de Santiago, eu viña de Lugo, e salía das 10:30 da noite, facía todo o camiño de noite. Eu tiña unha promesa por chegar ao día seguinte a Santiago. Eu empecé alá en Lugo, collí toda a parte do camiño primitivo que ven de Oviedo hasta Santiago de Compostela. O camiño primitivo que se di que fixo Alfonso II Casto, o rei visigodo. Vale, eu viña, serían as 3:30 da noite, iba facendo o camiño con linternas, teño pilas de reserva tamén, porque claro, vamos, facelo de noite hai que levar. Cando me di conta, empezou a encontrei unha negua toda moi densa, eu estaba facendo o camiño e me di conta de que en ese momento non empezaba a escoitar nada, o sea, no momento escoitabas aos cas, escoitabas todo o que había, porque aunque vayas de noite facendo o camiño, ti escoitas hasta a túa respiración, escoitas todo. En un momento empezou a darme conta que non escoitaba nada, é como unha campana de realidade, e empezaba a ver como a negua se estaba pechando, e se estaba cerrando ao largo de min, e miraba arriba, miraba ao ceo, e cando me di conta empecé a ver como un triángulo, unhas luces, un triángulo perfectamente marcado. Eu me creía que eran as estrelas. Estaba mirando e digo, como pode ser que teño aquí a negua e beso para arriba e estou vendo as estrelas.
non veía moi tal. No, con lo cual, dices, bueno, sigo facendo o camiño, mirando ben as señais, mirando ben as conchas e os hitos do camiño, e cando me di conta, pois aquele triángulo iba baixando hacia mí, e cada vez non escoitaba nada o que tiña ao meu carón do lado, non escoitaba nada, absolutamente, é como absolutamente unha campaña de realidade. Isto sería sobre as 3:30, 4 menos cuarto da noite. Cando me di conta, eso de que vas vendo como se va acercando, te pones un pouco nervioso, pero eu seguía mirando arriba, porque me parecía extraño, porque para min eran estrelas, pero como as estrelas se están acercando hacia onde estou eu iba andando. Cando me di conta, en un momento determinado, aparecí no outro lado, totalmente, estaba como desubicado, perdido. É moi común que os protagonistas de encontros próximos con ovnis conten que cando ese obxecto voador non identificado está preto deles, sentan como se estiveran no interior dunha campá de illamiento. Por qué? Porque de repente desaparece o son ambiente. Todo queda no máis absoluto dos silencios. Tampouco teñen ningún tipo de sensación térmica. É dicir, non senten nin frío nin calor. Desde o meu punto de vista, isto ten que ver, quizáis ou probablemente, coa tecnoloxía tan futurista que empregan os ovnis. Porque os ovnis son capaces de materializarse, desmaterializarse diante dos testigos. E, polo tanto, xeran todo tipo de anomalías electromagnéticas e incluso anomalías temporais. E iso é algo que captan as testemunhas, pero que logo non saben como explicar. Cando salí da néboa, era como se eu cortara perfectamente con un cutelo esa néboa. O sea, eu pasei unha perna para fora e estaba o meu corpo na parte que prácticamente non vías e para aquí era totalmente sin néboa. Era unha cosa irracional. Non sabía moi ben e me encontrei totalmente desubicado. Encontrar o camiño de novo casi 3/4 de hora, non contaba a posición do GPS no móvil. Lamentablemente, José Antonio non controlou o paso do tempo, non controlou a hora, pero é moi probable que teña un espazo de tempo perdido. Esta circunstancia, unida ao feito de que logo do avistamento aparecese noutro lugar, por certo, algo moi común nos casos de encontros próximos con ovnis, é o que fai pensar a moitos investigadores que en realidade as testemunhas de encontros próximos con ovnis sufren un secuestro por parte dos tripulantes deses ovnis que logo borran da súa mente todo o recordo do que sucedeu no interior do ovni. Juan Ramón Guede, un mozo de Tui, que se mostra completamente convencido de que un ovni secuestrou no a él e ao seu tío unha noite do mes de agosto de 1989. Ambos pasaran a tarde nos arredores da cidade lavando o coche do tío de Juan Ramón. Cando regresaban a casa, contra as 10 da noite, viron que dun terraplén ascendía un obxecto voador enorme, duns 200 metros de diámetro. Saíamos de lavar o coche, pasalo o tempo así de unha tarde de verán, saíbamos para casa, antes de chegar á curva que hai ao lado do pilón de auga, mi tío, o meu tío, veu unha especie de resplandor moi grande, non? Entón parou o coche, me dixo non saias do coche, agora volvo. Entón, eu non sei por qué, pero saín, apoyeime na porta, en ese momento é como se separase o tempo, como se alguén dera stop unha película. Claro, eu comecei a subir unha especie do haz de luz, con unha especie de tubo transparente, e claro, eu non entendía nada do que estaba pasando, pero claro, mirei hacia abaixo e vin o meu corpo, o corpo do meu tío, o coche e eu parados. En ese momento non había ningún sonido, eran os sonidos típicos do monte, os pásaros,
as follas e todo. Non entendía nada que estaba pasando. Era como se estuvera soñando, saía do corpo e me vira na cama. Pois parecido, pero abaixo, non? Pois no momento que nos sucedeu eso, que estábamos no coche, que acababa todo de pasar así de golpe, eu preguntei a meu teu, oye, contame, que pasou? Que recordas ti? Claro, porque eu estaba en shock, pero recordaba nese momento. E claro, dixo, non vou falar, tiña cara de medo, un medo moi grande, non vamos falar disto nunca. O objeto era como unha especie de orbe moi grande que emitía a propia luz desde dentro hacia fora. Era como azul fluorescente, de tamaño era grandísimo, non sei se mediría 200 metros ou algo máis, non podo decir máis exactamente o tamaño, non? E cubría pois todo o que é o barranco de abaixo, hasta cubría todo o horizonte tamén. O caso de Juan Ramón é un caso que me interesou sempre moito, porque as veces que falei con el, relatoume todo o acontecido, sempre, dunha forma lineal, coherente, e ademais coincide ca maioría dos casos importantes que eu tuve a oportunidade de investigar ao largo da miña vida. Entón, pois, é un tema que é moi interesante, sobre todo como describe os personaxes, todo o que lle aconteceu con eles, todo o que relatou en este caso que xa está grabado. Despois, pois claro, co tempo, a non falar disto, cando era pequeno, pois, non sei, olvidouseme. Claro, cando eso tiña 11 anos, cando comecei sobre os 16, empezaba a ter como flashes de memoria que me viñan como pequenos películas que me viñan á cabeza, recordando cosas, non? A mediados dos anos 80, milleiros de persoas aseguran que foron secuestradas por extraterrestres. Quizás o detonante foi a publicación dun libro do escritor estadounidense Whitley Strieber, en la que él mismo aseguraba que foi secuestrado por extraterrestres no seu propio fogar. A partir dese momento comenzou unha auténtica epidemia de casos nos que milleiros de persoas aseguraban que na súa propia casa foran secuestrados por extraterrestres. E a partir dese momento tamén moitísimas destas testemunhas sometéronse a unha regresións hipnóticas co fin de saber e coñecer os detalles destas abduccións, e os seus relatos coinciden aproximadamente na descripción destos seres, que a maioría deles tiñan unos ollos moi grandes, a cabeza en forma de pera invertida, e que foran sometidos nese intre en que foran aparentemente secuestrados a unha intervención, a unha revisión médica. Con el tiempo, pues contactaron conmigo Fernando Magdalena y me habló para hacer una regresión, el tema de regresión, y con el doctor Miguel Ángel Pertierra también, que sería el que estaría con Fernando Magdalena. Eu ao principio estaba moi, non sei, contrariado porque tiña moito medo a regresión, non? Porque, claro, un medo desconocido que o que podía haber, podía recordar a mellor cousas que podían facerme dano, non? Non tiña por qué, pero claro, eu nese momento había pasado como unha especie de depresión moi grande. Estuve moitos anos pois con agorafobia, que non saía prácticamente de casa, máis que sacar o can, pouco máis ao redor da miña casa, non? Estuve moitos anos, perdín todo, perdín amizades, perdín paresa no tempo, todo, era como vivir nunha especie de cúpula de cristal onde podes ir, pero
pues se traspasas esa fronteira psicolóxica, entraba en pánico e tiña que volver para atrás, non? Entón, claro, o que era sair de casa e meterse en unha habitación e facer a regresión, para min era algo desconocido que, bueno, pero que non sabía que iba a pasar, pero arméme de valor e, vamos, pois se fixeron empezamos a facer a regresión, puxeronme un aparato no dedo, o doutor Miguel Pertierra, que creo que medía os latidos do corazón, e Fernando Magdalena estaba ao meu lado e tranquilizándome, empezaron unha música especial para relaxarme e facer a regresión. Bueno, empecé a ver dentro da esfera da nave, moi grande, claro, pero nese momento vin a mano dereita había dos mulleres, a mano da esquerda había un home moi alto, rubio, levaba unha especie de peto no peito dorado, non? Mirábame, estaba serio, pero non sei, eu estaba recordando cousas que eu tiña na mente, que era nese momento que tiña que recordar e non cando era xoven. Non sei por qué, pero tiña a intuición nese momento. Claro, presentáronse, unha das mulleres, es que é complicado decir, non? Unha das mulleres me dixo, sabes quen son eu? Eu aí dixe que si, empecé a chorar na regresión. O aparato no dedo que miraba as pulsacións comezou a baixar, porque en principio tiña 160 pulsacións, estaba casi ao borde de que me dira algo, non? En ese momento baixou, non sei se, non recordo ben, pero en segundos baixou a 40, 50, máis ou menos. Algo que eu non entendo moito diso, pero según o Miguel Pertierra, que era algo inexplicable, non? Bueno, esa muller presentouse e me dixo, pois son a nai. E eu dixen, de verdade es ti? Sí, e tiña un manto azul, tiña estrelas, movíanse. Era como un universo dentro do manto, non? E a muller que estaba ao lado, morena, pelo ondulado, da mesma altura, máis ou menos, as dúas medirían un 70, máis ou menos, non? Me dixo que non era. É complicado tamén, porque a xente pode pensar que, bueno, este está contando calquera cousa, pero me dixo que era Magdalena, María. E a outra muller que era María, a Madre de Deus. E claro, como contas isto? Porque eu estaba vindo, e o outro home que estaba ao lado non falaba. Eu sentía unha voz que era como unha presencia, unha voz e unha presencia. Estaba no sitio, pero non logrei ver, nen saber quen era, aunque podía intuir, aunque nunca supe, non? A regresión hipnótica é unha técnica que permite levar a atención que temos presente a estados en que normalmente son parte do inconsciente e que normalmente non podemos acceder en unha tesitura normal. Se collemos un exemplo que máis ou menos todo o mundo coñece, que é o tema da informática. Temos o que é a memoria presente e o que é o disco duro, non? Onde está toda a información. Entonces é unha técnica que nos permite acceder a ese disco duro de forma, facendo correctamente para non dañar nada do personaxe que estamos nós facéndolle a hipnosis, e entón pois tratar de conquerir toda esa información e traela aquí ao presente. Nos casos de abducción, o interesante é que permite que ese estado donde a personaxe que estamos investigando lle aconteceu e describe
todos os pormenores e as circunstancias e aspectos que normalmente non acuden á mente normal, senón que viviunos solamente en ese estado en que el se encontraba, ¿no? Como o caso de Juan Ramón. O caso protagonizado por Juan Ramón non é único en Galicia, porque o número de abducións que tiveron lugar na nosa terra nos últimos anos lévanos a pensar que non son simples alucinacións, porque as testemunhas contan, ademais do avistamento de ovnis, que foron secuestradas polos seus tripulantes. Se isto fose real, cal é o motivo? Pretenden controlarnos de algunha maneira? Quizáis implantándonos no cerebro algunha clase de chip ou facendo experimentos médicos connosco? Un caso moi interesante de posible abducción ocorreu o 20 de novembro de 2007, preto de la localidade de Vilalba, en Lugo. Mercedes Fernández deixou a súa filla na cidade de Lugo e volvía para a súa casa en Vilalba. A mitad do camiño, máis ou menos, veu unha potente luz no ceo que se dirixía cara ao seu coche. A luz tiña unha forma de medusa, máis que nada o movimento que facía era como en forma de medusa. Ela temeu que a esa luz, ese obxecto, impactara contra o vehículo. O seguinte que se lembra é que estaba xunto uns piñeiros, nun bosque de piñeiros, e que tiña moito cansanzo. Chegou a seu domicilio, chegou a tocar o timbre da súa vivenda, baixou a acompañala o seu fillo, que al ver que tiña unhas síntomas como de mareo, de debilidade, levounas ao centro de saúde de Vilalba. Ali fixeronlle varias probas, pero non foron suficientes, non encontraron ninguna síntoma de por qué tiña ese estado, e leváronla finalmente ao Hospital Xeral Calde de Lugo. No informe médico que obra en poder do equipo de Milenio, especifícase que a paciente se atopaba en bo estado de saúde. Cada certo tempo, os facultativos mandábanlle que tentase camiñar, ata que ás 5 da madrugada, por fin, conseguiu manter o equilibrio. Hai outro elemento que complica aínda máis as cousas neste caso. Mercedes colleu a súa filla na Coruña e deixouna en Lugo, e logo de Lugo tirou cara a Vilalba, que é onde vive. O caso é que o traxecto de Lugo a Vilalba é de aproximadamente media hora. Sen embargo, Mercedes entrou no centro de saúde de Vilalba ás 12 menos cuarto, tal como se reflicte no informe de atención urxente. Entón a pregunta é que sucedeu durante ese tempo. En realidade, Mercedes ten aproximadamente hora e media de tempo perdido. Esta circunstancia, desde o meu punto de vista, pode explicar o porqué da extrañeza deste avistamento, porque Mercedes, cando circulaba pola estrada, o primeiro que ve é un obxecto voador non identificado que se lle bota encima e que se achega bastante o seu automóvil ata o punto de que Mercedes chega a temer que ese obxecto voador non identificado poda impactar co automóvil. Pero logo o seguinte que lembra é que ese obxecto voador non identificado xa está á esquerda da estrada, sobre uns piñeiros. Polo tanto, a miña pregunta é: seica Mercedes foi abducida? Era o 8 de novembro do 2015, eu estaba co meu primo sentado, falando das nosas cousas, e estábamos, cos cans, e de repente meu primo fixouse que ao lonxe, en riba da cuadra, había como unhas luces vermellas un pouco extrañas. Entonces, pusémonos a mirar que era e intentamos gravar co teléfono. Pero esa distancia, o móvil só captaba unha imaxe en negro. Entonces, meu primo o que fixo foi tratar de ir adentro, collerse o teléfono
para ver se podía gravar mellor. Cando eu me fixo, esas luces rosas facían un movimento extraño, como se foran mosquitos, en zigzag e demais. Era un movimento pouco natural. E de repente, sen darme conta, cando miro para meu primo, que ven, volvo a mirar para atrás e as luces vermellas xa non estaban. Pero mirei cara arriba e había como unha especie de nave triangular, como cando ves uns cazas do exército por riba miña. O que sucedía, a diferencia dos cazas, é que estes non emitían ningún tipo de sonido e iban a unha velocidade moi baixa e tiñan uns puntos rojos en cada vórtice. Era perfectamente triangular. Meu primo máis eu quedámonos mirando atónitos e quedamos en shock. Pero detrás deste había outras dúas naves triangulares que facían como unha especie de semicírculo. Nos quedámonos un pouco abrallados e non nos percatamos moi ben do tempo que transcurriron en chegar e alonsarse. Sen pasar moito tempo, desto que pómonos a falar un co outro abrallados de que sucedeu, volveu a suceder o mismo 2 veces máis. Pasaron 3 naves e despois 2. A altura non era moi alta, a verdade, era como a altura dos postes da luz. Sorprendiume porque era como que facía un sonido envolvente no cal non se escuitaba nada ao rededor, non había ningún tipo de ruido nin demais, era como que aislou a nosa zona onde estábamos percibindo. Logo foi un pouco extraño porque cando se alonsaron esas naves era como que desaparecían da nada e xusto por onde desapareceron vin como un tubo no ceo, como un relámpago, pero era perfectamente diagonal, sin bifurcacións, era moito máis ancho cun relámpago. Era máis amarelo, dun color forte, eran como 2 tubos paralelos que ocupaban todo o ceo. Apareceu e desapareceu da nada nun momento e sorprendeume moito esa imaxe. En ocasións, en avistamentos de ovnis no que hai presencia de animais, especialmente cans, moitas veces dan sinais de medo ou de temor ou salen fuxindo. Eu lembro un caso do que aconteceu no 27 de marzo de 1974, un caso moi coñecido en Galicia, no que un ovni descendeu unha playa cercana a Santa María de Oia. A testemunha Juan Minguela estaba na súa casa e vía dende as xanelas da casa esta praia e viu o avistamento, pero deuse conta de que ocurría algo extraño cando os seus cans comenzaron a uvear como se estiveran asustados. O caso é que o ovni mantívose ali en presencia das testemunhas e dos cans que non deixaban de uvear e deixou unha marca de arena limpa nun lugar onde estaba toda cuberta de petróleo por un derrame de petróleo dun barco cercano. Cando estaba a investigar este caso, tiven a oportunidade de falar con unha persoa que a mesma noite do avistamento de Iván e o seu primo, pero desde a cidade de Santiago de Compostela, contemplou 3 obxectos voadores non identificados de aspecto triangular. Sobrevoaban a cidade da cultura e finalmente desapareceron da súa vista na zona da área central, do centro comercial Área Central. Cando rematou e fomos para casa, que está aí ao lado, pois comprobamos a hora e había pasado sobre a hora e media. E nós, claro, pois facíasenos un pouco extraño o tema da hora, era algo que me chamou a atención, pero non di maior importancia, non? Hasta que, bueno, Miguel Pedrero falou comigo e percatouse destes detalles e dixeme, pois, estaría curioso que fixeras unha regresión, porque quizás hai lapsus de tempo que non recordes ben. Entón eu, bueno, funo deixando, pero dali a uns anos picou unha curiosidade para ver, bueno, se realmente había algo que non recordaba ben, tratar, bueno, por unha certa curiosidade. Certamente fíxena, pero non puden ver todo con claridade, non sei hasta que punto o que ves é real, o que non. O certo é que vin como unha luz
blanca, un pouquiño azulada, pois aparecía mentre estábamos no avistamento. Foron imaxes moi soltas e pois tuve como avistamento de que estaba como nunha especie de cuarto blanco. Chamoume bastante a atención, había como unha especie de cristaleira, podías ver como o espacio, como a terra. Eu non a ciencia certa non sei que é real e que non, pero bueno, foi unha experiencia moi bonita, interesante, que dá moito que pensar. Eu penso que cada caso é diferente, hai que valoralo si realmente aconteceu unha experiencia real ou é subjetiva. Ahora, existen casos que, sin dúbida, hai unha experiencia real. Outra cousa é como a interpretamos, se a interpretamos como extraterrestres ou como unha cuestión psicolóxica ou como calquera outra explicación que podería darse. Insisto, cada caso hai que valorarlo individualmente, pero sí existen experiencias reais para a testemunha, son reais. Estou convencido de que as testemunhas non menten. Son tantos os casos recompilados polos investigadores en tantos países, nos 5 continentes, que dende logo non vale dicir todos menten, senón que eu penso que hai algo absolutamente real. Os ovnis son materiais e tridimensionais. Os ovnis aparecen nos radares, son fotografados e filmados, deixan marcas no terreo nos seus aterraxes, cando aterran. É dicir, que é un fenómeno absolutamente real. En moitas ocasións, as testemuñas de encontros próximos con ovnis, logo do avistamento, sufren unha perda temporal. É dicir, que teñen un espazo de tempo perdido. Dende o meu punto de vista, quizáis esas testemuñas sufran algún tipo de secuestro e de algún modo os tripulantes dos ovnis borren calquer recordo desa experiencia. Aínda que co paso do tempo, e isto é moi común, pouco a pouco estas persoas van lembrando algúns fragmentos desa experiencia no interior do ovni. Estas bellas paredes agochan desde hai décadas un suceso terrible. Cando comezaba o século XX, un home foi brutalmente asasinado neste lugar. E contan as crónicas que lle quitaron a pel cando aínda estaba vivo, porque un curandeiro de Madrid así o pediu para sandar a unha paciente. A vítima foi desollada entre espantosos berros, e o tempo encargouse de transformar a brutal historia, dando pé unha lenda negra que aínda perdura. Aínda que o crime cometeuse na Terra Chá, supostamente o encargo proviña de Madrid. Nese tempo, na localidade madrileña de Humanes, traballaban toda unha serie de xornaleiros na colleita de trigo. Fundamentalmente de dúas localidades galegas, de Ladra e Ínsua. Entre estes xornaleiros estaba a vítima, Anxo Castro, e tamén o principal asesino, Bautista da Ínsua. Todo comeza porque a muller do patrón destes xornaleiros sufría cancro de pel e os médicos lle dixeran que non tiña solución, que a súa morte era segura. Desesperados, acuden a un curandeiro. Este curandeiro dilles que a única posibilidade de sandar consistía en arrincarlle a pel da cara a un home vivo e que esa muller enferma de cancro de pel se colocase ese trozo de pel da cara dese home sobre o seu rostro. Segundo o curandeiro, esta era a única forma de sandar. O caso é que este home, o patrón, encárgalle a Bautista da Ínsua esperar na Terra Chá, en Vilalba, na súa casa, que teño as miñas costas, na casa de Anxo Castro. Bautista e outros homes esperan a que Anxo Castro entre na súa casa e ali mátano. Pero antes de asesinalo, o que fan é arrincarlle a pel a tiras.
Bautista e a súa víctima non se levaban ben. Isto era moi sabido, incluso sabía o patrón de Humanes que encargou a Bautista a pel para a súa muller. En todo caso, Bautista tamén tiña un antecedentes de sangue, porque aparentemente tiña matado a algunha persona xa anteriormente, aínda que non se lle logrou probar nunca este feito. O crime foi preparado minuciosamente. Levaríase a cabo desde maio de 1911, durante a celebración dunha das feiras da comarca que asistiría a víctima, e tamén os asasinos. Bautista e os seus secuaces sabían que Cabarcos era un home corpulento, midía máis dun 1,80 m, que para a época era moitísimo, así que intentaron facer ben os plans e perseguirono en cabalos. Hai que decir que Cabarcos sabía que o estaban esperando porque Bautista e os seus homes habían estado uns interesantes nun bar da zona de Gaibor, antes da legua dereita, pois antes festejando, non? O que iba a ocurrir, o que iban facer. Entón, o taberneiro que escoitou a falalos, que escoitou os seus ideas, o que querían facer, contoulle a Cabarcos porque ele había chegado pois unha media hora despois de que eles se foran. Ofreceulle un coitelo, un arma incluso, ou tamén que se quedara a dormir ali, pero Cabarcos, que era un home tremendamente valente, moi grande, moi corpulento, e que estaba pois acostumado a pelearse tamén con moita xente, porque aquela época era o que se daba, pois preferiu seguir o seu camiño ata a súa casa e foi ali entre o bar de Gaibor e a súa casa, a legua dereita, onde estaban esperando Cabarcos e os seus homes a cabalo. Hai que dicir que o perseguiron durante uns 500 metros, ao principio intentaron atacalo, pero non conseguiron derribalo, nin cos cabalos. Así que o perseguiron, seguiu correndo hasta a súa casa e cando xa non podían máis, botáronse eles en riba del, din que incluso os cabalos tuveronse que poñer a dúas patas para que Cabarcos se asustase e caero só, e así foi a maneira que tuveron para derribar a súa víctima. A emboscada tivo lugar preto do castelo de Caldaloba. A víctima esperábanlle 4 homes a cabalo, que rapidamente o rodearon e tentaron derrubalo. Pero era forte, e conseguiu percorrer máis de 500 metros, ata que os 4 xinetes abalanzáronse violentamente sobre el. Entre eles, atopábase Bautista. Despois de derribar a Cabarcos no chan, os asesinos collérono entre todos, conta a lenda e contan as historias dali de Vilalba que se escoitaba a Cabarcos gritar: Bautista, por favor, mátame, pero non me quite la pele en vida. Hai que decir que as casas, os restos dos povos escoitaban os gritos porque eran terribles, pero ninguén das casas se atreveu a sair, en primer lugar porque todos sabían de que se levaban moi mal entre eles, Cabarcos e Bautista, e sabían que era unha especie de axuste de contas, e tamén pola personalidade de Bautista, que era unha persona tremendamente violenta. De feito, xa estuvera atrás pois acusado dun asesinato que nunca se pudo probar. Hai que decir que despois de quitarlle a pele en vida do seu rostro, pegáronlle 2 tiros na espalda para rematalo, e di tamén o conta a lenda que tamén lle quitaron as orellas e fixeron unha especie de marcas na cara e no resto do corpo. Hola, doctor, son a inspectora Acevedo e o meu compañeiro, o inspector Torres. Que temos? Denonlle 2 tiros de gracia, despois de facerlle a mesma salvaxada. Arrancaronlle a pel da cara, esfolaron a viva. Eu fun o produtor da película O crime da legua dereita, que comezaba 100 anos despois do fatídico feito, pero cando empezamos a rodaxe, sobre todo a preproducción, avisáranos que había unha especie de maldición en todo o que rodeaba a todo este crime. De feito, as dúas familias ainda non se falaban, era como unha zona oscura, non? Hai que comentar que nos fixéramos antes unha película, unha versión, que unha vez que a rematamos, caese no noso disco duro, e non podemos recuperar nada, e tuvemos que voltar outra vez a rodar todo absolutamente desde o comezo. Esa foi a primeira cousa, porque nos empezou a pasar unha serie de cousas que non tiñan moito sentido e que eran moi extrañas. Esa era a primeira. Despois, por exemplo, que se nos había disparado un arma en plena rodaxe, que bueno, non pasou nada, pero que pudo ser algo moi duro para nós.
E despois, sobre todo, que enfermou o noso director nunha meningitis que estuvo moi malo, ingresado no hospital así de repente, e sobre todo outro actor que lle deu un ataque moi raro no seu traballo, que non sabían os médicos moi ben que era, e que tamén estuvo realmente malo. E aparte deso tamén nos caían constantemente actores que dun día para mañá, que dun día para outro nos decía que non podía asistir, e mesmo o día antes, unhas horas antes, ás 7 da tarde, un dos actores principais, dun papel principal, nos di que non pode vir, e entón eu teño que buscar outra persona en 4 horas para empezar a rodar o día seguinte. E, bueno, despois pasaban cousas raras. De feito, eu chego a chamar o director, a Luis Noriega, que era o meu compañeiro ali en Cool Films, o director da película, e digolle: Luis, hai que parar a rodaxe que está pasando cousas moi raras. Digo, sí que están pasando cousas raras, pero a película vaise facer, sí ou sí. Na noite posterior ao crime, un dos participantes no asesinato chegou á súa casa moi tarde e ali se atopou coa súa nai, coa que vivía. E o caso que este home dixolle a súa nai: sei que me contaron que mataran a Anxo Castro. E a nai, que o coñecía ben, o mirou fixamente e dixolle: fuches ti, ladrón. Así que este home optou por fuxir a Cuba para non caer nas mans da xustiza. Contan que Bautista e os seus compañeiros, despois do crime, foron a unha fonda cercana, comeron, beberon e contaron a todo o mundo se enterou daquel crime que había cometido. Días despois foron detidos varios dos integrantes, entre eles Bautista. No ano 1911, realmente o crime chamábase o crimen de Fonfría. O da denominación de Legua Dereita viño moito despois. Tras o paso por lo xulgado, é dicir, os feitos que quedan deste acontecemento, pois é un crime relativamente vulgar, bastante vulgar. É dicir, queda demostrado que Bautista Roca Felpeto mata a Ángel Castro Cabarcos nun lugar cercano a Fonfría, que despois tamén foi cercano a chamada Legua Dereita, que dá nome a todo isto. Por que o mata? Pois o que queda demostrado en sede judicial é que estes dous homes son capataces de xente que vai a Sega, a Castela. E, en determinado momento, ou repetidamente, hai entre eles unha disputa por diñeiro, porque cobran máis, porque un cobra máis, porque un traballa nun sitio que iba a traballar outro, porque teñen disputas, digamos, deste calibre relacionados coa Sega, coa Sega en Castela, concretamente na provincia de Madrid, que é onde facían os seus desplazamentos. É dicir, que Bautista Roca Felpeto fai unha emboscada a Ángel Castro cando este regresa da Feira do Monte de vender un cabalo, e pegalle un tiro e despois actúa sobre ese cadáver na ilusoria idea ou no plan que non queda moi claro por lo que respecta á investigación judicial, porque tampouco lles interesaba. O que lles interesaba era realmente se era culpable ou non era culpable, pero digamos que queda constatado de que sobre ese cadáver empeza a facer unha serie de manipulacións cunha trencha de zoqueiro, probablemente. Empeza primeiro, córtalle as orellas, empeza a sacarle a pel da cara, a desfigurarlo absolutamente. Hai unha interrupción, cando está en estas funcións salvaxes, absolutamente, hai unha interrupción, porque ven xente de fora que parece ser que estaba tamén agochada, estaba escoitando o que pasaba, porque no xuizo escoítase dicir, bueno, alguén di, alguna testemunha di, que faz, Bautista, non me mates que non che fixen mal. É dicir, que escoitan Bautista, están señalando directamente ao autor. Ben, estos son os feitos, é dicir, como hai esa interrupción, Bautista Roca escapa, les queda ali,
queda. Por que fai eses destrozos na faciana de Ángel? Bueno, pois nese plan ilusorio pensaba que non iban a identificalo, que desa maneira podería ter máis tempo para escapar, ou como... Claro, pero é absurdo, porque claro, se o veciño Ángel Castro falta do seu domicilio, pois sería o primeiro en que pensarían que era o víctima. Pero bueno, el fai esa historia. Que ocorre? Ocurre que queda un cadáver absolutamente macabro e desfigurado. En esa parte o crime deixa de ser vulgar e pasa a ser de outra categoría, porque hai uns destrozos moi importantes no corpo. Pero digamos que aí eso quedaría pé a lenda. A lenda di que a pel de Cabarcos chegou a Humanes 2 meses máis tarde, oculta no interior dun xamón. Pero xa era demasiado tarde, porque a enfermidade acabara coa vida da paciente. A partir do xuízo ou do descubrimento do cadáver, se cadra, hai o que comeza o que coñecemos hoxe como lenda do crime de lengua dereita, que moitos falan realmente non de lenda, sino de crimen, como é, cousa que non pode ser posible, non é posible. Isto, para min, dentro dos 100 anos que pasaron, 118 anos que pasan dende o momento en que ocurre o crime, é un froito da longa noite de pedra, pero non a de Celso Emilio Ferreiro, sino a verdadeira, a longa noite de pedra que pasan os galegos antes da chegada da electricidade. Hai a muller da víctima, a muller de Ángel Castro, ve o cadáver e queda horrorizada, por suposto. Entón empeza a falar do que lle fixeron ao seu home. Empeza a falar aos coñecidos, a xente de Vilalba, a xente que acude a esas longas tertulias de lareira que en Galicia en inverno, pois podemos imaginar, empezan moi cedo, pois ás 6 da tarde xa non hai lume e xa hai que recollerse, xa hai que estar a carón da lareira, non? E aí va unha versión, e va outra versión, e va outra versión. Total, que alguén, a mellor para asustar aos nenos ou para entreter a xente, empeza a elaborar unha segunda teoría dese crime. Esa lenda, pois, é moi atractiva, eu estaría contando a todos os días, porque realmente é moi emocionante saber que alguén en Madrid encarga un crimen para que sexa desplexado un home e servirlle para a súa enfermidade. E ten moito éxito, e falan dela todo este tempo, todos estes 118 anos, en Vilalba non se fala de outra cosa. Bueno, se deixa de falar. E chegan os días con unha forza terrible, como explicación máxima. Pero, primeiro, no xuízo non hai nada que se refira a esta muller, nin ao encargo, nin a Humanes, nin ao cancro, nin a nada. De onde xorde a historia do curandeiro? Que poder tiñan os menciñeiros naquel tempo? Que remedios empregaba? Utilizaban partes do corpo humano para os seus ritos de curación? Existe a creencia na tradición galega de que o sangue, como elemento vital, como elemento corporal que representa a vida, era o mellor remedio curativo para determinadas enfermidades. Sobre todo, falase moito do uso do sangue, beber sangue para enfermos en tuberculose, pero non só tuberculose, outro tipo de casos tamén. Eso levou, esa crenza, que non é exclusiva de Galicia, sino de moitos outros lugares da Península Ibérica, a que determinados curandeiros, ou curandeiros con menos escrúpulos, recetasen nos seus remedios, como componente das súas apócemas, o uso de sangue. Existen casos documentados, incluso de chegar a asasinatos, a xente con máis posibles de contratar determinados asesinos para facerse con sangue humana, e sobre todo con sangue humana de nenos, porque o neno representa a infancia, representa a forza da vida, e polo tanto o seu sangue ten máis propiedades, ou supostas propiedades curativas. Entón, sí existen este tipo de casos, e esta crenza estaba tan arraigada, que levaba tamén a moitos enfermos, os que non podían acceder, ou porque non querían, por cuestións morais, obviamente, a asasinar a ninguén, pois acudir a matadoiros en busca de sangue de animais. Si é certo tamén que dentro do que é todo o mundo da medicina tradicional ou das prácticas curandereis,
igual que hai curandeiros que facían remedios positivos pois, para restablecer a saúde da xente ou para esconxurar o mal de ollo, tamén había determinadas prácticas que poderíamos encadrar dentro do que sería a maxia negra, é dicir, con fins negativos pois, para facer dano. Unha das máis habituais era o caso de pois, unha parella pois, que rompera e un dos membros estaba pois, doído, quería venganza, e unha das cousas que se facía era o remedio de botarlle aceite na entrada da igrexa no momento que se iba a casar pois, ese mozo que te deixou, esa moza, e ao pasar esa futura parella, ¿no? Ese futuro matrimonio, pisar ese aceite depositado na entrada da igrexa e a producir unha sorte de ritual máxico que esa parella non durase, ben porque rompese, ben porque un dos membros falecería no prazo dun ano. Entón, si tamén existen documentación de prácticas máis encaminhadas ao que hoxe chamaríamos a maxia negra.